Tiña o colegio cando chovía. Cando non chovía non había colegio, había que marchar para os campos a traballar. Pero xa che despoñían mañán, se non chove, e tiñas que vir andando. Comprar un touro, e tiñas que vir andando. E viñas co touro desde Tameja hasta aquí? O touro mete as patas así e non quería vir para diante, me cago na nación que o deu, arrebentoume. Meu pai que viña comigo, canto se andaba. É como era, o camiño non se dixo nada, o camiño, a carretera do Paso a Casaxe, con botas. Xogábamos. Con botas que non sabía siquiera. Non me botase. Aquilo, o que? Era buraco solo, que tiña eu 9 anos. Eu con 9 anos marchaba a levar a comida ao meu pai. Traballaba no concello, pero andaba nas obras. Era un peón. Andaba na limpieza, o que agora andan a limpiar as cunetas, ele andaba a facer ese xoi. Eu, cando era polas vacacións e así, eu collía o cristinho, me metía na cabeza, que era máis alto cesto que eu, e marchaba a Sanil, a Matamá, por ese monte todo, que aqueles, a Deveza do Rei, mira que aquilo era, era un camiño todo de terra, e cando chovía, había que subir todo por riba dun balado, e por riba do balado que era unhas tomadas, que non podías pasar. Eu fui pasar con 9 anos. Eu andaba por aí, e iba ao monte sola, a buscar un feixe de toso, non de fento, e de pico, bueno, iso era continuo. Eu era unha nena e ainda marchei con el, porque empezou ele a andar mal das pernas, e tanto como tiña que andar, eu empecé a ir un día, e despois máis, e todo, Curuxo, San Pelaio, Matamá, Valladares, hasta o Monte da Alba, acórdome a rodear o Monte da Alba, íbamos por aquí, e daqui pasábamos a Freixo da baixo, Freixo da arriba, e despois subíamos hacia alrededor do monte, e íbamos alrededor do Monte da Alba. E eu acordo de ir con papá. Lola, non iba a buscar o tranvía lá, non iba ao tranvía, a buscar a roupa virgen. Aí iba. Eu sí. Eu iba a traballar na... Pois contalle isto. Eu iba a traballar a un colegio das tercianas, pero monxas que andaban vestidas de calle. E eu levaba a roupa da xente que lle levaba a roupa, por exemplo, a Leonor, que lle lavaba a roupa, levaba eu, cando iba para lá. Depois ali iba a jardinera, iba a plaza. Hai outra vía de miña amor que ir a coller a Florida. Pois acórdame da mona así. E miña era dixían que cando iban a vender o abijo que levaba a miña abuela, diz que poñía unha cestiña e mandaba por ali polas mulleres a vender tomates. E diz que a veces a unha tanto olla aburriu que xa lle deu os cartos sin levar os tomates. E cargados, porque nós tiñamos campos aí na Viña da Veiga, onde ten o Lalo a casa, que a parte de atrás, agora é del, pero era noso, unha parte, unha che de campos. E íbamos cos feixes de Comesaña, cos feixes na cabeza, cargadinhos como burros por aquela costa arriba, mi madriña. Ai, como, dixe, subir a costa costaba, sí, ai que costaba. O que nos costaba era cos feixes na cabeza, aquilo sí que costaba. E así a vida era esa, non había outra daquela. O que me recordo, mira, aos 15 anos empecé a traballar na fábrica. E daquela estaba a Paricia, aí arriba, que chamábamos a Paricia. E pola mañán non se miraba nada. Eu ás 7 da mañán, ás 7, salíasme da casa, a coller o coche ás 7:15, o Milán, ou o Sestelo. Aí sí. E da Mona? Ai, a da Mona a Florida, bueno, outro día de Bayona. O de Bayona é máis o 6, que era o que viña a Florida. O 6 era o da Florida. A Florida para lá era o 6, e nós íbamos a collelo, bueno, como pateábamos. Verdad, Conchi? E íbamos alá a collelo, porque outro... Algúnha vez aos domingos, cando íbamos ao cine, íbamos a Muiños. Ai, ese era o de Bayona. Acórdase o anécdota do de Bayona, cando fora pola festa de Canido, do Liñares, e que fóramos no tranvía, e o chegar ali a curva, o tranvía, o rapaz se meterenlle pedras na vía, e quedou o tranvía ali virado, e os da festa, era meio en riba de baixo, na curva do Liñares. Sin eres a xente toda a correr por ali abaixo, cando non virou o tranvía virado, nos a salir tocadas dentro. O rapaz se meterenlle pedras na vía. Que susto levamos, eu iso non me quero.
Mima da xente toda, cando mirou o tranvía volcado, corrían todos da festa, todos a baixar por aquel monte abaixo a ver se pasara algo. E os rapaces corrían por aquel campo arriba. Meterenlle, mira que os críos son a leche. As inundacións tolerades, cando desbordaba o río, non había tenda. Ahora empezamos Chegaba casi da carretera actual. Quedaba dura. Sí. Teníamos de feito a cociña de ferro abaixo, porque había bar e todo, tiñamos o comedor da cociña abaixo. E pasaba por riba da cociña e todo. Non me da igual, no, de 20, non ves ahora, sabe? Eu estive a punto de morrer afogada, porque, claro, paraguas non había. Entonces había os sacos das patatas e iso. Entonces un día mamá díxome, pois chove moito, leva un saco. Eu levei o saco, pero en vez de levar o saco así poñelo así, levei no por diante. Por diante. E claro, fun ao agua. Menos mal que un motorista, que non sei de onde raio viña en esa dirección para lá, sacoume da agua. Si non morro, porque a agua chegaba a carretera. O sea, sobrepasaba o río e se nalaba todo. Pois estuve a punto de morrer afogada. Se non pasa un motorista, morro, porque cada 2x3, o sea, cada inverno era pasaba o mismo. Era pasaba o mismo, cada inverno. O sea, que chegaba agua aí, aquí o que comprou agora o Hierros Lago, que era unha casiña pequena, esa era a miña prima na Mari. Tiñan un pozo, e o pozo desbordaba agua, e a agua pasaba por encima das chaves da... Bueno, por iso cando había vitraxa. O 25? Sí, e o 6 despois. Despois do 6. Sí. E andaban a pé para todo.